O Acordo Transatlántico TTIP é un tratado que se negocia en segredo dende o ano pasado entre a Unión Europea, Estados Unidos e Canadá. Está prevista a súa entrada en vigor a finais do ano 2015. O texto dun acordo similar con Canadá xa está fechado. Este tratado non se discute en ningún parlamento, é secreto. Por tanto, os parlamentos dos Estados membros non poden participar, negociar, aprobar ou rexeitar o acordo. Contrariamente, participan máis de 600 asesores das máis grandes empresas multinacionais destes continentes. Son, por tanto, estas corporacións as que imponen as condicións políticas do acordo por riba dos Estados. O principal obxectivo destes tratados é diminuir ou eliminar todas aquelas normas que protexen ou aseguran a calidade dos servizos, dos alimentos, da agricultura, dos dereitos sindicais, do salario, das pensións, da sanidade, do ensino, do medio ambiente, etc., para asegurar a liberdade de mercado destas grandes multinacionais e bancos. Crean tribunais privados de arbitraxe dominados por estas grandes empresas que poderán sancionar a un ou varios estados con indemnizacións millonarias se consideran ser perxudicadas na súa competencia ou beneficios por normas ou legislacións que protexan o traballo, a alimentación, o comercio, o medio ambiente ou os servizos e prestacións públicas. En Europa só está permitida a comercialización dun produto transxénico, en Estados Unidos, 160. Eliminarás o control sobre os pesticidas, eliminarás a prohibición sobre a hormona de crecemento bovina relacionada con cancro en humanos. Permitirás a venda e consumo de carnes de ave tratadas con cloro para branquealas. Trátase de non pôr trabas ás grandes empresas agroalimentarias. O principal é o negocio e non a saúde da poboación. Os nosos produtos, os nosos labregos e labregas, e gandeiros e gandeiras non poderán resistir contra estas multinacionais. Os convenios colectivos, o salario mínimo, a protección sanitaria e pensións públicas resultan afectados. Os Estados Unidos non asinaron os acordos da OIT sobre dereitos internacionais no traballo, por tanto non aceptan a liberdade sindical e a organización en sindicatos. As empresas americanas que se instalen aquí non estarán obrigadas a cumprir a legislación laboral, nin convenios, nin salario mínimo. As consecuencias serán que as empresas de aquí reclamarán a aplicación das normas de equivalencia alegando razóns de competencia. Por tanto, os nosos dereitos universais e colectivos serán atacados. Nos servizos e prestacións públicas, as normas de competencia que reclama Estados Unidos para servizos públicos, como a sanidade, o ensino primario, a secundaria e as universidades, as pensións ou os servizos prestados por concellos, etc., son considerados como monopolios públicos e, por tanto, afectan a actividade privada e ao libre mercado das empresas. Unha vez que un servizo público se privatiza, o acordo prohíbe que volva a ser recuperado polo Estado. Os ricos non terán problema en contratar a súa sanidade privada nin a súa pensión. Pero que sucederá coa clase traballadora? Sucederá acaso como en Estados Unidos que cando pecha unha empresa as traballadoras e traballadores perden os seus fondos de pensións? Nas normas de saúde e medio ambiente, os Estados perden capacidade efectiva para controlar as multinacionais e prohibir actividades perigosas. En tratados idénticos a este, a tabaqueira Philip Morris reclama miles de millóns de indemnización a Australia por prohibir a publicidade dos cigarrillos. Tamén reclama millóns de dólares a Uruguai por obrigar ás compañías a ilustrar nos paquetes de cigarros as fotos e gráficos que advirten do risco de fumar.
A petroleira occidental Petroleum reclama 1.700 millóns a Ecuador por rescindir este país o contrato por violar as leis de contaminación. Canadá tivo que pagar 122 millóns por revogar os dereitos sobre a auga a unha compañía do seu propio país. Ningún Estado pode gañar nestas reclamacións, porque os tribunais son privados e creados polas empresas. É ilustrativo o caso recente da Argentina, que debe pagar 500 millóns a empresas americanas por desvincular o peso na relación co dólar. Os países non mandan nin na súa moeda. Os Estados perden a súa soberanía e poder de decidir e gobernar sobre os seus recursos. A clase traballadora resulta sacrificada en beneficio dos multimillonarios aos que eses gobernos entregan todo o poder porque traballan para eles. Estes feitos aínda xustifican e fan máis necesario que nacións como Cataluña, Euskal Herria, Escocia ou Galiza queiran exercer a súa soberanía, porque os ricos de Madrid e Alemaña non poden decidir o destino de todos os povos. En que situación quedará o povo galego? Como se enfrontará a nosa industria, a nosa pesca, o noso agro e a nosa clase traballadora a un ataque tan brutal e antidemocrático aos nosos recursos e dereitos? Se non decidimos nós o noso destino, non teremos futuro como povo. Paremos o tratado transatlántico, defendamos o emprego e os salarios dignos. Confederación Intersindical Galega.